Bo día, en primeiro termo, quero darvos a todos e a todas as benvidas a estas novas xornadas sobresaídas profesionais dirixidas ao alumnado do grao en Xeografía e Historia que por cuarto ano consecutivo se celebran de forma online. Unha modalidade que adoptamos co propósito claro de favorecer a participación dun maior número de estudantes, independentemente do seu lugar de residencia ou das vosas circunstancias persoais. A experiencia das 3 edicións anteriores demostrou sobradamente a eficacia e as facilidades de acceso do formato virtual, permitindo non só unha maior asistencia e participación con relación ao que viña sendo as anteriores xornadas presenciais, senón tamén a posibilidade de acceder a unha meirande diversidade de perspectivas. Por tanto, elexir este formato non só responde a unha cuestión de logística ou de comodidade, senón que constitúe en si mesma unha mostra de adaptación ás dinámicas actuais de comunicación e traballo que, como sabedes, cada vez están máis vinculadas ás contornas virtuais e colaborativas. Somos conscientes, é certo, de que a transición da universidade ao mundo laboral é para moitos de vós unha etapa chea de incerteza e neste contexto as xornadas de saídas profesionais cumpren unha función clave como espazos de orientación e de descubrimento, pero, sobre todo, pensamos que o seu valor multiplícase cando nelas participan egresados recentes do grao en Xeografía e Historia ou do mestrado en Valoración, Xestión e Protección do Patrimonio Cultural que tamén está adscrito ao noso centro. Son persoas que accederon hai moi pouco ao mercado laboral e que poden compartir unha experiencia próxima, realista e profundamente útil para quen está a piques de rematar o grao ou o mestrado e que debe decidir cal será a súa posterior aposta. Creemos que, a diferencia do que son profesionais xa consolidados, cuxa trayectoria vos pode parecer a día de hoxe moi lonxe ou mesmo moi difícil de replicar cando estades nos últimos cursos de formación, a diferencia deles, os egresados recentes, digamos que falan dende un lugar moito máis próximo. De algún xeito a súa experiencia todavía fresca, de algún xeito conecta, creemos que coas inquietudes concretas do estudantado que aínda estades en etapa de formación. Aspectos como enfrontarse á procura de emprego, que competencias lle resultaron especialmente útiles, que erros cometeron, que oportunidades houberon a aproveitar, etcétera, etcétera. Veredes que na maior parte dos relatos que se vos presentan non hai unha idealización do éxito inmediato, senón unha construcción honesta do percorrido profesional, cos seus acertos, coas súas dúbidas e cos seus aprendizaxes. E isto, permite que o seu testemuño sexa percibido non só como inspirador, senón tamén, pensamos, como unha fonte de información práctica e aplicable. Entendemos así mesmo que estes encontros tamén permiten construir referentes próximos, é dicir, ver que alguén estivo hai 1, 2 ou 3 anos sentados na mesma aula na que vos estades agora enfrontando as mesmas preguntas sobre o futuro e que agora traballa en campos como a docencia, como a xestión do patrimonio, como os arquivos, o turismo cultural ou a planificación territorial, tamén contribúe a xerar unha identificación inmediata. E desexamos que esa proximidade facilite que podades vermos a vos mesmos neste lugar, trazar unha ponte entre o que é a universidade e o mundo laboral, o cal, tamén pretendemos que axude de algún xeito a desmentir a idea que tan extendida está
de que as saídas profesionais en humanidades pois ou son escasas ou inalcanzables, non? Os que non hai moito tempo foron os vosos compañeiros e compañeiras, encarnan precisamente esa posibilidade concreta dun futuro profesional viable, trazado, é verdade, dende a experiencia, dende o esforzo, e vos achegan unha perspectiva que pola súa proximidade e autenticidade ten moitas veces máis impacto que as palabras ben intencionadas pero afastadas do que poidan ser os vosos máis referentes inmediatos, pois daqueles que bueno, pois xa consolidamos de algún xeito a nosa carreira profesional. Queremos que o testemuño destes egresados non só orienta, que tamén motiva, acompaña e, sobre todo, bueno, pois fai un pouco máis tanxible ese futuro que como estudantes aínda estades a construir. Bueno, tamén debedes ser conscientes que este evento que se consolidou xa como unha cita anual imprescindible no calendario académico da nosa titulación nace co compromiso firme da facultade coa vosa formación integral. Non só no plano estritamente académico, senón no que representa a orientación para a vosa futura inserción no mundo laboral. Nun contexto de crecente competitividade do mercado laboral e de constante transformación dos perfís profesionais, resulta fundamental que os estudantes dispoñades de información actualizada, contrastada e directamente vinculada co que serían os vosos posibles intereses e capacidades. Por eso, como vos decía, estas xornadas buscan ser un espazo de orientación, de reflexión, de diálogo, onde eses egresados do noso grao ou do noso mestrado con representantes de institucións e empresas que moitas veces nacen das posibilidades que vos ofrece o autoemprego e, como seguir máis lonxe, pois teredes ocasión de comprobar nesta edición, é dicir, que sectores tan diversos compartan as súas trayectorias, as súas experiencias, os seus consellos con quen aínda estades en período de formación. E tamén penso con sinceridade que a importancia deste tipo de iniciativas vese reforzadas polo feito de que moitos dos ámbitos laborais aos que pode acceder un egresado ou unha egresada do grao en Xeografía e Historia non son suficientemente coñecidos por vós. As saídas profesionais que ofrece esta titulación en ámbitos, pois sí, como a docencia, como esa xestión do patrimonio, como a investigación, a arquivística, a arqueoloxía, esa ordenación do territorio, a cooperación internacional, o turismo cultural, entre outras moitas, non? Requiren, eso sí, unhas competencias específicas que en moitas ocasións desenvólvense e maduran máis aló da aula. E creemos que, bueno, pois nisto residen as ventaxas de apostar por unha formación multidisciplinar en ciencias sociais e humanidades que abrangue distintos ámbitos temáticos e cronolóxicos, pero que tamén pon o acento en cuestións como o traballo con técnicas de investigación, como o manexo de fontes, o traballo con datos xeográficos ou o fomento do pensamento crítico. Esta amplitude o que permite brindar un amplo abano de competencias que hoxe son valoradas en múltiples sectores, tanto públicos como privados. E dai pois a relevancia de propiciar este tipo de encontros que permiten ampliar horizontes e, en moitos casos, descubrir vocacións ata entón latentes. Mesmo provincias ou rexións que non presentan os mellores indicadores económicos, como poda ser o caso de Galicia ou de Ourense, ofrecen unha contorna bastante favorable para certas saídas profesionais do noso grado
vinculadas ao patrimonio local, a museoloxía, o que é a digitalización, ese turismo cultural ou a xestión de proxectos culturais ou de educación patrimonial. Pero hai que ter en conta que para poder acceder a estes nichos de oportunidade é tamén preciso involucrarse nas prácticas e formarse en competencias claves relacionadas co mundo digital, cos idiomas e coas propias experiencias de xestión, non? Bueno, ao longo do que foron as diferentes edicións destas xornadas, pensamos que tamén conseguimos poñer de relevo a variedade e a riqueza destes camiños profesionais que podedes emprender no futuro. Bueno, é evidente que lonxe de quedar limitado ao que é a investigación ou a docencia académica no ensino secundario ou na universidade, esta titulación ofrece unha base sólida, versátil e profundamente humanista que deberá capacitarvos para interpretar o presente dende o coñecemento do pasado e, por tanto, para comprender o mundo actual na súa complexidade espacial e temporal e, por consiguiente, tamén para intervir de maneira crítica e creativa no que son os retos contemporáneos que temos abertos. Bueno, nesta edición, tamén como adoita ser habitual, teremos o que é un relatorio relacionado coa docencia secundaria, porque, bueno, vos mesmos sempre en esas enquisas iniciais nos decides que unha parte significativa de vos sigue tendo como horizonte preferido a docencia e, por tanto, esta saída profesional concreta, non? O mesmo que outros mirades a carreira investigadora e docente na universidade en diferentes áreas e para o cal, pois, tamén imos procurando escoller alumnado ou ben predoutoral ou ben postdoctoral que está iniciando esa carreira universitaria en diferentes áreas de coñecemento que, bueno, pois a estas alturas tamén sabedes ben da carreira. E, bueno, pois tamén esta edición se completa nesta ocasión con dúas intervencións centradas no ámbito da arqueoloxía e o patrimonio cultural. Bueno, xa que logo, pois, só me queda convidarvos a aproveitar ao máximo esta oportunidade. Confío que estas xornadas non só vos acheguen información útil, senón que, bueno, tamén esperten inquietudes, en algún caso fortalezan conviccións, en definitiva, axuden a construir proxectos de futuro con maior claridade e confianza. O meu sincero agradecemento a todas as persoas que fixeron posible esta edición e remato xa desexándovos, pois, a todos e a todas unhas xornadas fructíferas, inspiradoras e cheas de aprendizaxes.